O Concello de Cambados e Valoriza comezaron a campaña de concienciación na importancia da reciclaxe. Mediante este proxecto, a empresa e o goberno local queren ensinar aos nenos e nenas a reciclar para que estes poidan axudar nas súas casas aos máis maiores. A primeira acción tivo lugar no CIP Enrique Barreiro de Vilariño. Bueno, pues trátase de unha actividade de sensibilización medioambiental na que o que vamos a tratar é de explicar aos escolares a importancia da reciclase, da boa xestión do lixo, a importancia desde o punto de vista medioambiental, que é o prioritario, pero tamén desde o punto de vista económico. A acción comezou cunha clase teórica e a continuación unha práctica. Participaron todos os nenos e nenas do centro seleccionando en que contedor tiñan que tirar cada lixo. O que queremos é que saiban perfectamente a onde hai que destinar cada un dos residuos que se xeneran nun fogar. Así, os envases lixeiros irían ao amarelo, papel, cartón ao azul, restos ao verde e materia orgánica, pois a opción que estamos dando agora mesmo é a da compostaxe. Os máis pequenos mostraron moito interese á vez que gozaron dunha xornada educativa e entretida. A verdade é que me gustou moito porque nos ensinaron un montón de cousas que nos non sabíamos. En que o plástico non van solo os plásticos, non van todo tipo de plásticos, tamén van, solo van os envases. Non van todo tipo de plásticos. Gustoume moito porque aprendín que o vidrio non é o mesmo que o cristal había que leválo a punto limpo. Demostrando tamén todo o aprendido. No papel non tiredes as servilletas, senón se prefire tirar os periódicos, o cartón, que é preferible tirar ese tipo de cousas. Que os muebles tamén hai que leválos ao punto limpio, o que non se poden tirar no contenedor. Valoriza e o Concello continuarán coa campaña noutros centros escolares da vila e clubs deportivos. O seguinte será na Escola de San Tomé.